Siempre que vuelves a casa me pillas en la cocina empadurnada de harina. Ola, chámame Nuno, teño 11 anos e estudo no Colexio San Xoán de Filgueiro de Ferrol. Presento este vídeo representando a todas e todos os meus compañeiros e compañeiras. Dende hai uns anos no cole estáse levando a cabo un programa de alimentación saudable que consiste en que dende o colexio se distribúen as diferentes merendas ou parvas de recreo, evitando desta maneira comer en exceso ou comer alimentos non recomendados. Así, previr de algunha maneira a obesidade. Tamén traballamos hábitos de poñer e quitar a mesa, lavado de mans antes e despois das comidas, etc. O mes de febreiro, dende hai 4 cursos académicos, dedicámolo a traballar contidos sobre hábitos saudables, no tempo de titoría, co alumnado, aparte de visionar algunha película relacionada co tema, porque intentamos utilizar o cine como ferramenta para traballar a educación en valores. Este mes de febreiro visionamos a película Ratatouille e tamén aproveitamos a participación no concurso para facer un obradoiro de cociña preparando todos os pratos que van a aparecer no menú elexido. Neste obradoiro participamos todo o colexio, dende os máis pequenos de 3 anos ata os máis maiores de sexto de educación primaria. Todas as clases tiveron que traballar nun menú saudable, que idearon e trasladaron a unha comisión do centro. E entre todos os menús saudables de todas as clases saiu un elexido. Gracias, gravamos a elaboración das receitas e elaboramos o seguinte vídeo. Grazas, esperamos que vos goste.